Bloque Nacionalista Galego, que naturalmente non convoca folgas, sin embargo, cree que si hai motivo suficiente para facer folga, folga xeral, en este caso convocada en primeiro lugar ou en inicio polo sindicalismo nacionalista e despois por outros sindicatos de ámbito estatal, bueno, como un medio lexítimo tamén de expresar o rexeitamento, xa sei que cunha medida contundente, pero frente a unha decisión radical ultra do goberno do señor Rajoy, ante medidas de este grau de agresividade contra os traballadores e traballadoras a maioría social, só caben respostas tamén contundentes, ¿no? Por lo tanto, en esta situación nos tomamos partido, non nos poñemos de perfil frente a esta situación, nos comprometemos naturalmente cos intereses, coa defensa dos intereses da maioría social, ¿no? E por eso nos invitamos, desde logo, a participar en esta folga xeral e, como moi ben decía Ana, nos participaremos activamente, contribuiremos activamente na medida no que depende de nós, participando tamén no ámbito institucional. Bueno, e todos os cargos públicos da nosa organización, concelleiros, deputados e deputadas, imos a facer folga ese día 29 e a participar nas movilizacións que convoca o sindicalismo nacionalista. Faremos ademais, e así xa o trasladamos nos diferentes, e neste caso no Parlamento Galego, solicitude de que ese día se nos desconte dos nosos salarios, igual que lle pasará ao conxunto de traballadores e traballadoras pois que secunden a convocatoria de folga. Facémolo por coherencia e por convicción, porque cremos que ante unha reforma que supón un retroceso tan importante nos dereitos e que vai a agravar as consecuencias desta crise económica, o noso cometido, a nosa labor, pois ten que ser acompañar a sociedade na resposta e na defensa dos dereitos.